y abrir frente. Izquierda se te conta muy pronto, para tope fondo, Francis que se te fondo con 80 y 70 vistas, izquierda 10 y 70 vistas, vámonos. Víctor Senras conta co seu noveno título consecutivo no Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. O do Hyundai World Rally Car conseguía unha última cita do ano, o San Froilán, con José Murado a súa dereita en unha recta final de infarto. Ahora hablaremos con ellos. O campeonato quedaba prácticamente sentenciado no primeiro tramo do día, pois Alberto Meira, o seu principal rival nesta loita, abandonaba o tocar forte nunha pedra co seu Skoda. A Senra apenas lle valía con terminar para celebrar o título. Malia que un último tramo con máis problemas dos desexados a punto estivo de augarlle a festa, pero só iso, a punto. Sí, unha salida tonta nunha curva de segunda, se me apagou o coche, quedei na cuneta, non salía, non encendía, depois ao encender se me apagaba, encendía, se me apagaba, pensei que arrancaron a roda, e dali a un cacho medio morao, quítalle o freno de man, eu me cago na hostia. Pero bueno, foi un susto que estuvemos ali bastante tempo e nada, sin eso, pois do resto, un rally como todos. O San Froilán 2025 foi unha festa dos rallies, pois foron moitos e destacados os equipos presentes nesta cita. Entre outros, Iván Ares reaparecía nas carreiras tras case que un ano ausente. Estreábase de verdade co Toyota Yaris e facía algunha máis que destacada segunda posición final, como test antes do seu regreso ao Supercampeonato de España de Rallys. 50 al fondo, frenando, por poste izquierda 5 más K, esta patina, 5 más K, 20. Empezamos bastante floxos, aínda que desde dentro do coche non me daba esa impresión, pero sí que a medida que van pasando os kilómetros daste conta de que ibas perdendo tempo pola mañán, pero ben, a verdad que o Toyota é unha pasada, pouco a pouco fomos cambiando cousiñas, sentíndome cada vez máis cómodo, e moi contentos, non? Creo que é unha toma de contacto moi boa. Pola terceira posición, a leita estivo máis animada especialmente durante a tarde, con Alberto Otero e Jordan Vázquez ocupando esa praza. Luis Vilariño e David Míguez loitaron a brazo aberto nas seccións vespertinas para repoñerse dun peón matinal no que perdían un tempo valioso. Tentárono, pero Otero apertou para non dar oportunidade aos seus rivais. Na primeira sección da tarde dormime algo porque con esa ventaja que tiña pensei que me chegaba para administrar, pero puxo-mo moi difícil, a verdad que correu moitísimo, de feito pensei que non o daba aguantado, pero bueno, nestes dous últimos tramos de noite arriesgamos un pouquiño máis e saliu-nos ben e contentos de estar aquí. Copas, a Top 10B volvía a ser aquí cousa de Adrián Díaz e Sara Fernández. Correndo na casa, co Yaris da Copa Nacional, o lucense non perdía a oportunidade de apuntarse outro tanto, segundo da tempada. Remataban demais quinto da xeral. Ao noso ritmo, ao final, bueno, os tempos foron acompañando e acadamos unha boa posición. Para min sempre é un placer, non, correr diante da miña xente, dos aficionados, de toda a xente que nos sigue, e sobre todo, pois, bueno, diante na casa dos nosos patrocinadores, non? Adoptamos un ritmo cómodo que nos permitira ir a velocidade pero sin tomar moitos riesgos. Unha Top 10B cuxo título de 2025 finalmente foi parar nas mans dos irmáns Iglesias. Os do Fiesta N5 apertaron durante a matinal, aínda que os seus rivais, Abel Pampillón e José Laje, sufrían un peón e unha picada co que perdían calqueira opción para loitar pola Copa. A mañán salimos moi fuertes, corremos moito, fixemos moi bons tempos, andábamos cerquiña dos R5 de arriba. Bueno, corremos moito, o que pasa que despois, unha vez que Pampillón pois pinchou e perdeu tempo, pois, oye, dedicamos máis ben a coidar un pouquinho a mecánica e a chegar ao parque. Na Top 10C, victoria en Lugo para David Rivas e José Vieitez, e título para Pablo Sánchez e Rubén Tourón. Equipo que o deu todo e máis nas seccións da tarde, os tramos da casa para eles.
Rivas pola súa banda e centrado na Challenge Star Oil cumpría coa súa parte do traballo de gañar e agardar acontecementos, pois o seu principal rival, Manuel Souto, picaba na matinal e perdía moito tempo. Con todo, Souto e Raquel Rodríguez lograban rematar terceiros por detrás de Sergio Tabeallo e confirmar, por só 2 puntos, o título desta tempada entre os espectaculares e rápidos R2. David fixo unha temporada impresionante, nós tamén corrimos moitísimo, aprendemos moito e quédome con eso. Viñamos a facer o que fixemos, o que pasa que, bueno, as demais probas non saliron igual de ben e ao final, pois, creo que perdemos o campeonato por 2 puntos, pero bueno. Álvaro Pérez e Paula Carballo facíanse coa vitoria entre os Clio Trophy nun rally de preparación para a súa última cita da Copa Nacional. Con todo, a segunda posición moi pelexada polos irmáns Vázquez outorgáballes finalmente o título deste ano, pechando así un 2025 tremendamente disputado entre os vehículos da marca do Rombo. De principio había que correr, dar o máximo, non me equivoquei, a verdad que saímos con todas as ganas do mundo, tiñamos a situación bastante controlada. Tiñamos que controlar a Castroleiño, basicamente, máis a Iago, pero, bueno, a ver, despois pola tarde, a verdad que sufrí no penúltimo tramo en Goián, porque non faltoume confianza, pero no último dixen que pensei para min que non podía perder a oportunidade. A verdade é que non contábamos coa vitoria, porque como eles se xogaban aquí o campeonato, pois eso, o rally tiñámolo bastante ben preparado para a nosa forma tal, para os objetivos que nós tiñamos, pois tiñámolo ben preparado, pero chegamos ao primeiro tramo, encontrámonos ben e a partir de aí pois fomos tirando e estamos aquí. E entre os equipos da Pirelli AMF, Rubén Vázquez e Alejandro Somoza volvían subir o máis alto por segunda vez esta tempada, lamentándose por non ter mellor sorte mecánica nas outras citas. Omar López e Héctor Pérez completaban este podio. Empezamos o día administrando moitísimo, vigilando o que facían os rivales e tal, e bueno, fomos así administrando a renta todo o día, e ahora que daba un tramo e ao mellor é o último, dixen vou atacar e desquiteime un pouco e pasámolo ben. Está a espiña de que podíamos conseguir algo máis, pero por culpa miña e a preparación do coche que non estuvo á altura, pois nada, deixamos escapar ao mellor unha oportunidade de estar aí peleando pola Copa, pero bueno, nada, queda como experiencia e demostramos ter un ritmo alto. Non houbo sorpresas cos Dacia da Sandero EcoCup. Miguel Calloso e Carlos Guitián volvían vencer e convencer unha vez máis, completando unha tempada case que perfecta, salvo polos problemas sufridos en Carballiño. Roy Rodríguez e Martín Varela completaban este último podio do ano. A verdade é que é un ano increíble, casi inmellorable, como dís, o único Carballiño, pero bueno, foi para darlle un pouco máis de emoción aquí a este rally e poder seguir sumando kilómetros correndo fuerte, que ao final é o que me gusta. Tamén viñamos ca idea un pouco de ir algo máis a modo, con cabeza algo máis fría, pero bueno, ao final estamos correndo, voume quentando pouco a pouco e ao final saliron uns tempos moi bons, cun ritmo cómodo, así que podemos apretar. Completamos tamén este rápido repaso co volante FGA, onde o xa campeón, Ángel Vizoso, apuntábase tamén a última da tempada, non sen sufrimento, en esta ocasión, coa súa irmá Raquel, no asento da dereita. E na segunda pasada do páramo, a hora de noite, rompimos a caixa, non sei que lle pasou, perdeu a valvulina, a mitad que perdeu foi po embrague, entón patina o embrague moito, solo hai segunda e cuarta, pasamos ao páramo que perdimos, non sei cando perdimos bastante, e depois na segunda de Samos perdimos un moitísimo, claro, era para arriba, en segunda para arriba patinando, pensei que non chegaba a algún sitio arriba. Para baixo embalamos e tiramos como puidemos, e bueno, ao final conseguimos ganar. Non choveu, e isto foi moi importante tendo en conta as previsións iniciais. A tempada no Campeonato Xunta de Galicia de Rallys pechábase así ao grande na capital lucense. Novos campións e moitos proxectos xa en marcha para 2026.